Xa o acaban de escoitar, a Federación de Comercio de Pontevedra estima que máis de 30.000 persoas realizarán un agasallo neste día de San Valentín, neste día dos namorados. Pese a este dato, son moitos os que opinan na rúa que esta xornada se trata dunha celebración moi comercial. Pues ni lo celebro ni me gusta, lo siento, me parece una fiesta comercial. Non o celebro porque me parece unha festa comercial e que aquí nunca houbo tal cousa, entón pareceme que importar cousas simplemente para gastar non me parece nada correcto. Es una pachanga, tío. Yo tampoco celebro San Valentín. Non o celebras, que che parece? No, una tontería para gastar pasta y comercial total. Miércoles, Un día máis. un día máis. Celebración nada. Nada, cero. Tamén nos atopamos con xente a que sí que lle gusta esta celebración. Que pregunta máis complicada. A mí gústame. Sí. Celebra normalmente? Sí, cando teño parella, sí. Home, hoxe en día tende a facerse máis comercial, quizás, pero bueno, está ben, en día para celebrar. Pues, bueno, miñas fillas sí celebran, van a cenar ou así, e quedo eu de canguro. Logo tamén os hai que tiran de chiste neste día dos namorados. El chiste ya está ese que sabe todo el mundo, ¿no? El de que este año tienes más posibilidades de que te echen un polvo. Miércoles de ceniza, o en un lado o en el otro. E outros que con este tempo teñen claro que celebrarán este San Valentín ben amarradiños. Habrá que arrimarse ben porque o día está fresco, tal, entón hai que arrimarse ben. Habrá que estar ben agarradiños, non? Efectivamente. Con todas estas opinións na rúa, quedamos con esta reflexión. Eu penso que para demostrar amor están todos os días do ano. Se son dos que non celebran este Día dos Namorados, continúen desfrutando da xornada local na Boa Vila. E se o van a celebrar, desfruten da xornada e lembren saír ben abrigadiños e acompañados dun paraugas, que o tempo parece que non acompaña nesta noite do Día do Amor.